en Castrelo do Miño, con Avelino Pazos, o seu alcalde. Acabamos de recibir porque vimos de presentar o número 8 da revista Nós a xente do redor. Bueno, Avelino, como foi esta experiencia? Pois unha satisfacción moi grande poder recibir aquí a Nós, a xente do redor, como ben dicides, a xente do mellor. Moi contentos de que Castrelo do Miño forme parte deste grupo xa, as portas quedan abertas, unha xente fantástica, unha xente maravillosa. Eu creo que apoiar a nosa lingua, apoiar a nosa cultura, apoiar o noso patrimonio, creo que é grato para todos, polo tanto, só podo dar as grazas, grazas e grazas. Bueno, convidamos a xente que veña a Castrelo do Miño, porque que ofrecen aquí? Pois ofrecemos moitas cousas, temos o Parque Náutico de Galicia, temos a nosa denominación de orixen do viño ribeiro, temos as nosas adegas, rutas, natureza, patrimonio, paisaxismo, deportes náuticos, temos un sinfín de cousas e, sobre todo, a nosa xente tan hospitaleira, tan acolledora, que recibe cas mãos abertas e as portas abertas a todo o mundo. Estamos nesta igrexa que vamos a dedicarlle un tema a todos os que se nos foron, que todos temos alguén, verdade? Hoxe é un día moi especial, xa o sabemos, para todos os celtas, os galegos, os orensanos, os do mundo enteiro. E a nosa xentinha aí está nos mirando a lúa, que xa está medrando, alcalde. Bueno, foi un placer, moitísimas grazas, de verdad, foi un honor estar aquí convosco, vale? Moitísimas grazas a vos, tendes as portas abertas para cando queirades. Moitas gracias.